O director do Centro Sociocomunitario Ricardo Lago e a edil de Servizos Sociais Amparo Cerecedo foron os encargados de presentar unha nova edición do programa de envellecemento activo. A actividade, que esperta gran interese entre os usuarios do dito centro, volve a organizarse despois de 2 anos paralizada a consecuencia da pandemia. A través deste programa o que se busca principalmente a mellora da calidade de vida das persoas maiores. E se eu antes sempre dicía, non, que este tipo de programas eran importantísimos para as persoas maiores, hoxe en día, despois de todo o que pasou, eu creo que son casi que obrigatorios, non? Casi que é obrigatorio facelos polo deterioro que sufriron durante todo este tempo, non? Por iso que este programa leva por título Envellecemento Activo, non? Envellecemento Activo trátase fundamentalmente de mellorar a calidade de vida das persoas maiores, non? Procurando que vivan no seu entorno, no seu medio, o maior tempo posible, non? E que se podan valer por si mesmas para as actividades da vida diaria. Dúas serán as accións a desenvolver nos 2 primeiros trimestres: envellecemento activo e musicoterapia. Consta de varios talleres que os vamos a agrupar en 2 apartados. Un que é envellecemento activo, onde se van a dar cantidad de actividades, porque según a valoración que se fixo, non lo comentaba Ricardo, de como foron desenrolados en outros anos, pois veían interesante pois darlle un pequeno cambio, non? E que entón que estes talleres pois fora moito máis amplios e abranguera, pois, por exemplo, a celebración de días como o Día das Letras Galegas, magostos, talleres de baile, e despois hai outro bloque que sería musicoterapia. Para máis información e inscricións, os interesados poden dirixirse ás propias instalacións do Centro Sociocomunitario, na Rúa Castelao.